Aguanta. Ten 5 balas. Esquerda, a miña esquerda, ya. Por abaixo. No, pero arriba, está arriba, o VP. O sea, arriba me refiero... Ahí. Pois eso abaixo, espera. What the fuck, as balas pa onde foron? Pichas que case non o mato. Mira, eu escoitei un arlet, o sea, un algo, e dixen eu, defusoulle. Defusoulle. Hostia, as balas, tipo, onde iban? Non sei, pero... Debeu de pillar o RNG máis malo do Averno.